Ola chavales e chavalas. Os 3 primeiros vídeos que subín era indo por aquí, por este monte, o que pasa que daquela estaba máis limpo. Pero bueno, vamos a intentar subir outra vez a ver como está a roca esa que tiña aí uns gravados. Hai xente por aí arriba. Pois bueno, a ver se conseguimos subir porque o camiño está meca. Buah, pois ben, chavales, xa estamos a medio camiño. Hai que ir por aí arriba. Bueno, chavales, xa chegamos á roca. Aquí estamos. E isto grabado. Aquí. Opa. Aquí hai como unha cruz. Bueno, chavales e chavalas, encontrei aquí un claro porque teño pensado aí en verano acampar. Bueno, acampar non, pernoctar. Sabes? Pois non sei. E este claro está ben. Pero tamén, ademais hai moitos troncos así no chan para facer aí un refugio. Pero bueno, despois aí máis arriba hai un cortalumes, un cortafuegos. Aí, con unha tenda de campaña tamén se podería. Pero aí está mirando a carretera e, mirando a carretera, mellor aquí, no medio do monte. Aunque xa che digo, eu solo non veño. Así que terei que ir con alguén. Non se ve ben na cámara, pero aquí hai como un burato así na terra. Aí está o cortalumes que vou agora. Este é o cortalumes, aunque bueno, a ver, non sei se é un cortalumes, non sei que, pero eu digolle cortalumes e xa está, probablemente xa de poñer os cousas da luz. Ese camiño vai a Gonte. Por aí está a carretera e por aí a verdade que non sei que hai, vou a mirar. Bueno, chavales, chavalas, xa saímos o camiño despois de moito toso. Por aquí non pasa nin o jabalí. Por aí está a carretera, por aí está a Meixeiras e Gonte.